Ben, pois, despois de ler o libro, fixen este poema para os dous, para Xosé e para Roberto. O corazón é océano en fogo líquido, barco iluminado desde dentro dos ollos por esta condensación dos soños en tacto de espuma recén criada. Unha tras outra caen estrelas na lingua dos soños, atravesando as marés, medrando nos asas cun saber convulso nas súas pontas desmedidas, mudando as palabras en conmoción navegada fora da cegueira dos mapas, procurando esa alba esférica do poema que inaugura a vertixe. Medre o mar! Medre! Obviamente, nun recital de tantísima xente non podía faltar un libreiro. Modesto Fraga. Moi boa noite a todos e a todas, querido compañeiro, é un honor, un placer estar aquí na presentación, no recital deste magnífico libro da túa autoría. Eu, como fisterrán, lóxicamente, Xosé tamén é de Fisterra, é fisterrán de C, que é Rafa Villar, Eso non lle vai gustar. Así describe os de C, fisterrán de C. Lóxicamente, eu non podía recitar outro texto que non fose A vaca de Fisterra. A vaca de Fisterra, para os que non o saibades, é a sirena do faro do cabo do fin do mundo. Unha sirena que era a única de Europa que funcionaba con aire comprimido e que desde hai 10 anos, por cousas da tecnoloxía e destas cousas, pois xubilaron anticipadamente, pero que ten un carácter simbólico importantísimo para os que nacemos en Fisterra, que todos os días escoitábamos, sobre todo nos días de mal tempo, ese berro, ese bruar enxordecedor, pero que para nós era tan importante, non? O son casi dunha vaca, non? E que guiou durante, como digo, máis de 150 anos a navegación marítima dun dos lugares donde máis tráfico marítimo hai, que é o paso do Cabo Fisterra, non? Entón, este poema de Xosé, que está dedicado precisamente a xentes da Costa da Morte, e que di así: Voces perdidas, ráfagas de queixumes no abrente dos silencios traidores. Nos cimentos da néboa, un bramido estoupa as vigas que construen os templos dos cegos. A banda sonora penetra na estrutura das navegacións esféricas. O ángulo do son triangula o vértice dun rumbo inequívoco. Marca no infinito a constelación imaginaria onde brúan as estrelas. Na fin da terra, os habitantes agochan no seu esquelete o berro dun pobo que os reclama. E xa pola miña parte, vou recitar un poema que se titula Xeiteiros do Sur. Xa Paco Souto e Xoan Alberte falaron un pouquiño da importancia dos xeiteiros no que é a nosa pesca artesanal, tradicional. Eu escribín hai uns anos, xa fai moitos anos, un poema aos xeiteiros do Sur. O meu avó, que tamén é o avó de Xoan Alberte, segundo Moure, foi un xeiteiro toda a vida. Na nosa familia sempre se andivo xeito, de alba, de asexo, as distintas formas de andar a pesca da sardiña, non? Tan importante, como digo, na nosa pesca. E o poema di así: Os últimos xeiteiros en partir, os do sur, cremosos e mesmo taciturnos, perdíanse no caso amargo das miradas. Atrás, como nos días de fatal ausencia, quedaban a mornura do fogar e a calma dun regazo octoxenario. Sol a sol, nun longo ronsel de incerteza, como áncoras intactas e voraces, os últimos xeiteiros singraban novas lúas e crepúsculos. Eles sabían do mar, porque xurdiran do sal. O mar só reflectía as chagas dos seus dedos malferidos, pero eles eran os últimos xeiteiros en partir. Aqueles que a media lúa, algo tremosos e armados dun remos de pau de carballo en cadanseu tolete, bogaban, paseniño, caras escuras e argazosas augas que a certeza mostraba taciturna. Eran o pan ao sur das súas famas. Moitas gracias. Non vos deixedes enganar, ademais de libreiro ou antes de libreiro foi poeta e tamén taberneiro, como a mí. Como Avilés de Taramancos. Como Avilés de Taramancos. Grande país de poetas taberneiros. E non podíamos rematar sen un cazador de palabras, Miguel Mata. Eu creo que debo invertir o orden dos poemas porque sería injusto terminar, empezou con este festival, non? Empezou con un poema do libro e debe rematar con un poema do libro, non con un poema meu, intrascendente hoxe, non? Entón vou empezar a ler o meu primeiro o meu texto e logo leo ese poema tan difícil de ler en público que é Transfusión Oceánica, porque, bueno, xa despois direi o que penso, non? Vale. Moi ben, pois este poema escribino ainda hai uns días para engordar por aí un libro que me parece que vou publicar, non sei. E chámase, bueno, de alguma forma escollino por isto, claro, porque tiña outros, pero xa que é unha muller sentada na beira mar, pois, como sempre, non sei que me pasa, escribo últimamente moito en clave femenina, non? Protagonistas mulleres, non? Bueno, muller sentada na beira mar. Indiferente á auga que lle lambe os pés, a súa ollada traspasa a liña do horizonte. O pensamento vaga na luz que se esvae. Acaso recorda agora unha pintura de Orsé, aquela mañá, o recendo do café, xente abstraída que pasaba indiferente ante o cadro onde unha xove coberta cun veu lixeiro contempla o mar na lonxanía. Inmersa na lectura dun libro que tirou da mochila, non é frío que comeza a sentir nas xemas dos dedos, senón a súa ollada tendida no alén mar, a inmobilidade azul que oscurece sen forma. Senlleira ante un mar canso, no silencio do ocaso, lembra outra muller sentada fronte ao mar, o pensamento unha presa de cinza cobalto na ánfora das mans. E o poema de Xosé, que é un poema... Antes, alguén dixo que ese poema... dixeche Lucía María que era ese poema que era unha especie de ADN, non? Utopía... ADN utópica, non? E este poema é unha reflexión, porque quizá é o máis reflexivo de todos, non? Esa primeira persoa que hai aí, non? Además leva o título do libro, e por tanto era obrigado que este poema rematara. Eu creo que son humano reconvertido, e sinto que en algún momento sufrí unha transfusión oceánica, porque este sangue do meu corpo non é sangue, é auga salgada. Sinto tamén que sufrín metamorfose, non é nariz o meu senón proa, non son brazos os meus senón amuras e as miñas mans, costelas, cavernas, todo en min forma un esqueleto naval. Esta barriga que se afunda no mar é a estabilidade contra as ondas de costado. Son home de barco. Son home, son barco, son tantas cousas. Eu creo que son árbore porque sempre me chove, sempre me venta, sempre me dá o sol. Tamén creo que son paxaro, porque os peixes venme voar entre as ondas, subo, baixo, fago siluetas acrobáticas ou simplemente voo raso. Así me ven un paxaro voando no océano, miran cara arriba e ali estou coa proa, as amuras a popa. Eu son mariñeiro e o mar móllame a alma, salinízame e golpéame o corazón, e eu non podo facer máis nada senón ser árbore, ser barco, ser paxaro. Nada podo facer porque mariñeiro son. Voulle pedir aos músicos que suban outra vez, pero antes de rematar gostaríame darlle os parabéns, bueno, a todos vos por escoitar esta maravilla de recital de case 2 horas. Hai que ter aguante, pero sobre todo parabenizar aos máis pequenos, aos cativos, ás crianzas, aos que, bueno, pues estuveron aí aguantando como campeón. Ah, e outra cousa, dicirvos que en Caldeirón decidimos que este acto vai ter futuro impreso. Vete do mar! Medre. Antes queríamos contar unha cousa e temblaba a voz, non fun capaz, a ver se agora me sale mellor. Cando eu e meu irmán éramos cativos, andaba por Camariñas un home que daquela xa era vello. El sempre nos falaba aos rapaces de que el sempre fora mariñeiro, el quería chegar á luna bojando na súa gamela. E cando a nos nos contaba aquelas cousas, nos pensábamos nunha gamela con cohetes, con colorín superestelar, non? E ahora que repenso un pouco nestas cousas, sobre todo gracias a encontrarme con Xosé, don en caer na conta que para chegar a luna en gamela non foi máis falta que arrumar un pouco máis alá da línea do horizonte, non? Bueno, cando sea maior, facedeme unha como a Xosé, eh? Eu quero escoitar os meus poemas ditos en palabras de outra Unha xente. foto todos xuntos. Home, claro. Ya, a foto de todos. Esa non voy, non coitemos. Veña, unha foto de todos, veña. Veña, vimos. Veña, vamos. Dalle a jaita aí, xeito. Vimos. Do meu lado. Ah, patrón, que teño que facer agora? No, esa foto. Vai a buscar. Que nunca veremos. Pero no. Hai que poñer moi xuntiño, todos de canto. Hoxe sí que facemos un trío. Eu creo que non collemos. Bueno, hai cadeira. A ver, metemos un É imposible. No, a ver, no, primeiro. Pero primeiro. Sí, pero eu creo que Alfonso. Xosé tamén, o que? Xosé, a Rabaleira, imos cantar. Imos cantar. Imos. Coiteladas de mar. Sí, bueno, a ver se entendedes a letra. Imos cantar un poema composto por Teresa Ramiro en que a letra é música de Xosé dedicada a unha das rochas da península de... É igual, xa escoitarás, xa escoitarás. Que nada. Dedicado a unhas rochas nas que Paco Souto de neno iba aos percebes co seu pai. Unha das rochas... Furtivos que eran. Claro, unha das rochas que mellores percebes dá, según Milucho. Seguro. Mariñas, que xa non está con nós, sigue estando aquí. Chámase a Rabaleira, que é o nome da pedra. Empeza así. Sobre a pedra da Rabaleira deslizan seus sonos os percebeiros, sombras dunha esperanza que se quebra con onda na crista dos rochedos. Coiteladas de vida, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal. Rabaleira, ti es pedra, eres sombra. Falo tamén e deixas apuntado. Inmersos no mesmo mar, sobre o teu peito fecundo brincan, enchendo de vida os cestos do soño. Retrouso. Coiteladas de vida, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal, con sorrisos de espuma, tecendo con furia, sedentos de sombra, en doce cantiga, vertindo de lágrimas un berro amargo, o mar os arrola, roubándolles a vida. Coiteladas de vida, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal. No mar crecerán sempre.